certo é que isto último que dis é máis habitual, estáse vendo cada vez os desastres naturais e os problemas provocados polo cambio climático, cada vez somos máis conscientes deles. Por exemplo, en Galicia os incendios son cada vez máis grandes, non? E tamén os movimentos migratorios serán un problema neste século XXI, os movimentos migratorios derivados dos problemas do cambio climático. E temos que avanzar nesa transición e facela xusta. E eu tamén creo que imos retrasados. E por eso esta COP de Glasgow será un elemento importante, esa negociación de como nos poñemos de acordo, non só nos compromisos de ambición, sino sobre todo como se leva eso a cabo dun xeito real. Porque agora que temos que avanzar é na realidade. Por exemplo, aquí na Unión Europea fixemos os deberes legislativamente, polo menos os primeiros deberes, que é comprometernos coa neutralidade climática e unha reducción de emisións do 55% ata o ano 2030, e agora estamos coa legislación que permite levar a cabo iso. E iso é algo que temos que ter en mente. Agora vai empezar a realidade. Vai empezar a realidade da transición. Eu tamén creo que imos tarde. Por eso temos que ser ambiciosos en pasar deses compromisos á realidade. Pero tamén sen perder de vista os problemas que acompañan a transición. Saber que socialmente vai haber afectados e temos que ser conscientes e fortalecer os sistemas de protección social para que aquelas persoas que poden ser máis vulnerables non sufran tanto, porque no fondo é un cambio, e un cambio que nos parece lento, pero un cambio moi importante de sistema e de economía. E vai provocar ese cambio, pois ás veces pequenos traumas, vai haber empregos que desaparezan, aparecerán uns novos, pero eso exixe que, por exemplo, a xente teña que cambiar os seus coñecementos ou adaptarse aos coñecementos novos para avanzar nesta transición. Por tanto, son moitos retos, tampouco vamos a facer nun ano, en dous, pero agora estamos poñendo a pedra e as ferramentas que van permitir facer.